A Deputación de Pontevedra, xunto coa Illa de Arousa, están levando a cabo no municipio insular dous proxectos que reformarán a vila por completo. As dúas intervencións teñen lugar na Praza do Regueiro e na Avenida de Castelao, dúas zonas principais da illa que se transformarán en espazos nos que os peóns terán a prioridade. As obras avanzan a bo ritmo. A de Regueiro creo que recordar que por riba do 60% de avanzada e a de Avenida Castelao en torno a un 40-50%. Por lo tanto, están moi avanzadas as dúas obras e, sobre todo, o máis complicado dunha obra, que é o que non se ve, que ademais é o que leva máis tempo, non? O saneamento, o abastecemento, todas as redes de comunicación. Por lo tanto, a verdade é que se ve que vai a un moi bo ritmo, non? O orzamento das dúas obras sitúase ao redor dos 2,8 millóns de euros, financiados por ambas administracións. Será unha illa con espacio público, unha illa pensada para o benestar das veciñas e veciños e tamén para atraer a visitantes que cada día máis existen lugares onde se poida recorrer, se poida camiñar, se poida desfrutar, libre de vehículos, libres de ruídos, libres de fumes, e claro, nunha illa tan fermosa como esta, recuperar o espacio público é unha cuestión de responsabilidade política. Estas dúas prazas son vitais para a Illa de Arousa. Dende o Concello cualifican de moi importante a súa renovación. Regueiro é unha plaza que se vai a meter no siglo XXI, vai a levar zonas para todas as diferentes idades e espacios para realizar calquer tipo de actividade lúdica, cultural, festiva, etc. Non? E tamén unha reducción de circulación importante que no seu día impedía moitísimo destes usos. Non? A pesar dos problemas iniciais de abastecemento, a obra continúa segundo os plans previstos. Ambos proxectos estarán rematados no mes de febreiro.